12 horas precisou o xurado para decidir o seu veredicto no xuizo polo crime de Jéssica Méndez. Consideran probado que o 17 de marzo de 2022 José Carlos Seirín encaixou o seu vehículo contra o que conducía Jéssica co propósito de rematar coa súa vida. Se declara por unanimidad al acusado José Carlos Eirín Iglesias culpable de dar muerte intencionadamente a Jessica Méndez Iglesias, eliminando cualquier posibilidad de reacción defensiva por su parte. Se declara probado por unanimidad que fue la indiferencia de Jessica Méndez Iglesias hacia la persona del acusado, José Carlos Eirín Iglesias, unido al hecho de provenir tal indiferencia de una mujer, lo que determinó la decisión de este de dirigir su vehículo contra el conducido por Jessica Méndez. Polo tanto, declaran a José Carlos Seirín culpable dun delito de asasinato con alevosía e agravante de xénero. Ante este veredicto, a Fiscalía mantivo a súa petición de 24 anos de cadea. El jurado ha dado por probado el delito de asesinato cualificado por alevosía y también ha dado probado por unanimidad la circunstancia agravante genérica, cometer el hecho por motivos o razones de género. El Ministerio Fiscal mantiene la petición de 24 años de prisión con accesoria legal de inhabilitación absoluta para el empleo o cargo público. Os avogados das dúas acusacións particulares, da familia e da parella de Jéssica, piden para Eirín 23 e 22 anos de cadea respectivamente. A súa defensa, pola contra, insistiu na súa inocencia. Considera que o veredicto non estivo motivado e optou por non pronunciarse sobre a condena. A pesar de todo eso, José Carlos ahora mismo está siendo condenado o se le ha solicitado una condena por asesinato. No sé, la conciencia de cada uno. Momentos de certa tensión e despediron ao grito de asasino. A pena que lle poden poñer, pois nos temos que conformar, que eso non podemos variar nada deso. E bueno, pois aquí estamos representando, como sabedes, a familia que non pode estar aquí. Con todo eso, Jessica non la va a devolver, él con el tiempo seguirá ahí. Lo único que tenía que cambiar, digamos, es la dichosa justicia. Agora será o xuiz quen terá que ditar sentenza.